Chámome Héctor e vouvos contar unha historia que seguramente xa coñecedes. O conto dos tres porquiños. Imos alá. Había unha vez tres porquiños que eran irmáns e compartían vivenda. Pero certo día decidiron que chegara xa a hora de vivir en cada un na súa propia casa. O máis grande díxolles aos seus irmáns pequenos que sería bo que se puxesen mans á obra para construir unha casa o máis sólida posible, para que aguantase ben o paso do tempo, e máis para defendelos dos perigos. Entre eses perigos estaba o lobo feroz, que vivía ali preto e cuxa comida favorita eran precisamente os porquiños tenros. Por iso afirmou que el edificaría a súa vivenda con pedra do país. Aos outros dous pareceulles unha boa idea e puxéronse ao chollo. É dicir, cada un construíu a súa casiña. Pero como non eran tan traballadores como o irmán maior, buscaron outro xeito de poñer en pé as súas vivendas. A miña cabana será de palla, anunciou o máis pequeno. A palla é branda e pódese suxeitar con facilidade. Terminarei axiña a miña casa e poderei ir dormir. O irmán mediano decidiu que a súa casa sería de madeira. Podo atopar unha chea de madeira polos arredores, explicoulles aos seus irmáns. Erguerei a miña casa nun instante con todos eses troncos que hai por aí estrados polo monte, e logo irei xogar. Cando remataron o traballo, os porquiños puxéronse a cantar e a bailar na porta, felices por acabaren as súas respectivas cabanas. Quen teme o lobo feroz, o lobo feroz, o lobo feroz. Ao escoitar aquilo, de detrás dunha árbore apareceu o lobo, ruxindo de fame e berrando. Porquiños, vouvos papar. Cada un escondeuse na súa casa pensando que estaban a salvo, pero o lobo feroz encamiñouse á casiña de palla do irmán pequeno e na porta ouveou. Porquiño, ábreme a porta. Non, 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 non che vou abrir. Pois se non me abres, soprarei, e soprarei, e a casiña derrubarei. E soprou con todas as súas forzas. Soprou e soprou, e a casiña de palla veuse abaixo. O porquiño pequeno correu o máis rápido que puido e entrou na casa de madeira do irmán mediano. Quen teme o lobo feroz, o lobo feroz, o lobo feroz, cantaban desde dentro os dous porquiños. De novo o lobo, máis enfurecido que antes ao sentirse enganado, colocouse diante da porta e comezou a soprar e soprar, berrando aínda máis alto. Porquiños, abrídeme a porta. Non, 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 non che imos abrir. Pois se non me abrides, soprarei e soprarei, e a casiña derrubarei. A madeira renxeu, e finalmente as paredes caeron. Así que os dous porquiños correron a refuxiarse na casa de pedra do país do irmán maior. Quen teme o lobo feroz, o lobo feroz, o lobo feroz, cantaban desde dentro os tres porquiños. O lobo estaba anoxado de verdade e máis famento aínda, e agora o único que quería era comer aqueles tres porquiños máis ca nunca. Situouse en fronte da porta e berrou con todas as súas forzas. Porquiños, abrídeme a porta. Non, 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 non che imos abrir. Pois se non me abrides, soprarei e soprarei, e a casiña derrubarei. E púxose a soprar tan forte como o vento dun temporal. Soprou e soprou, pero a casiña de pedra do país era moi resistente e non conseguiu derrubala. Entón, decidiu gabear pola parede e tratar de entrar pola chimenea. Con tan mala sorte que escorregou cara abaixo e caeu directo no caldeiro onde o porquiño maior estaba a ferver o seu caldo de navizas. Escaldado e co estómago baleiro, saíu fuxindo cara ao interior do monte. Os porquiños non volveron ver o lobo nunca máis. O maior deles, cando o lobo marchou, rifoulles aos outros dous por seren tan preguiceiros e poñer en perigo as súas propias vidas. Así que se algún día ides polo bosque e vedes tres porquiños, saberedes que son os tres porquiños deste conto porque lles gusta cantar Quen teme o lobo feroz, o lobo feroz, o lobo feroz. Fin.